mellora de edificios destinados a servicios sociales ou de infraestructuras, a servicios municipales, non sociales. E ao facela de modo conxunto, as puntuacións son bastante maiores na valoración e esperemos a ver que non la aproben. Alguna consideración? Estamos de acordo. Votos a favor? Bien, como terceiro punto no orden do día, traemos a aprobación do pleno, debate e aprobación o Plan de Igualdade entre Homes e Mulleres do Concello de Touro 2026-2030. A ver, levamos há uns anos a base de prórrogas do terceiro Plan de Igualdade e nos 2 últimos anos estuvo contratada unha técnica de igualdade, pero, bueno, non foi quen de sacar adiante unha proposta de plan e entón encargouse o traballo a redacción do plan a unha empresa especializada no tema e unha serie de propostas de actuación e áreas de intervención e tal, e que xa tedes conhecimento del e, bueno, non sei que hai unha cuestión en relación con este tema. Votos a favor da aprobación do plan de igualdade? Unanimidade. Bien, pasamos á parte de control. No punto 4 do orden do día traemos a dación de conta da resolución da alcaldía pola que se aproba a liquidación do orzamento do exercicio 2025. Fago un resumen así moi breve do que é a liquidación, despois intervendrá o secretario interventor para dar conta do informe de intervención. Para eso non ten sentido que reiteremos os mesmos argumentos. O resultado orzamentario axustado son en dereitos recoñecidos netos 4.953.407,83 euros, obrigas recoñecidas netas 5.057.484,64 euros e o resultado negativo menos 104.076,81 euros. O remanente de tesorería para gastos xerais ascende a 1.933.855,25 euros. Alguna consideración en relación con a liquidación? Votos a favor da votación? Aquí non votamos, claro, que dá cuenta nada. Bien, o seguinte punto do orden do día é dación de conta do informe de Secretaría de Intervención sobre esta liquidación que acabamos de falar. Señor secretario. Vou facer un pequeno resumo. En canto a capacidade a cálculo de capacidade de financiación da liquidación do exercicio, resulta positiva. Antes dos axustes en 39.441,12 euros, cos axustes que neste caso é pola conta 413, porque había máis importa na 413 no ano 2024 no ano 2025, hai un axuste de 26.771,05, o cual dá unha capacidade de financiación total de 57.712,17 euros. Por outro lado, en canto a regla de gasto, tamén se cumple coa regla do gasto, derivado de que os gastos do capítulo 1.7 ascenden a 4.922.449,40 euros, pero aí hai que, digamos, restarlle para entendernos o que é o gasto financiado por outras administracións públicas, que ascende en números redondos a máis de 2 millóns de euros, non? Mais o axuste que falábamos antes da 413, dá un gasto computable de 2.834.215,19. Deste gasto computable, o Concello tiña un límite de 3.102.796,59 que deriva do que viña do ano anterior máis o 3,2% de incremento que permitía a lei este ano, co cual hai unha reducción do gasto computable en relación ao exercicio anterior e cúmplese por 268.581,37 euros. Por outro lado, en canto a débeda, o Concello non ten débeda con entidades financeiras e si ten, digamos, unha débeda ten débeda coa Diputación polos famosos préstamos que todos coñecemos, por 432.400,81, aínda así esa porcentaxe dá un 14% respecto aos ingresos do capítulo 1 a 5 da liquidación, co cual está moi por debaixo do 110% e o 75% que permite a lei. E por último, tamén o aforro neto é positivo,
xa que o total dos ingresos correntes ascenderon a 3.089.310,96, os gastos 3.198.573,19, aínda que dá un resultado en principio negativo, hai que facer o axuste por as obligacións que foron financiadas con remanente líquido de tesorería de gastos generais, é dicir, os que procedían do exercicio anterior, que foron por 387.531,20, co cual dá un aforro neto de 278.078,97, co cual a liquidación do exercicio cumple coa estabilidade orzamentaria, coa regla de gasto e non ten débeda viva. Alguna consideración en relación con isto? Bien. E pasamos a dar conta dos decretos da alcaldía editados entre o día 1 de abril e o día 3 de maio de 2016. Alguna? Bien, mocións. Presentouse o día de onte por parte do BNG unha moción para garantir a permanencia das augas na contorna da mina. Se queredes votamos primeiro a declaración de urxencia e despois expor o tema. Vale. Votos a favor da inclusión no orden do día? Xa, entonces, Vale, gracias. Bueno, vamos a ver, a urxencia ven dada precisamente pois porque o martes, como seguramente xa te sabemos todos, a Conselleira de Industria fixo unhas declaracións no Parlamento falando da reactivación de certas concesións mineiras, a de todo, non estaba nesta, pero creo que eso implica que hai unha vez, ou por menos son as declaracións da Conselleira, un interés claro por reactivar a cuestión mineira e, polo tanto, logo dano case ano e medio que se presentou o novo proxecto de apertura da mina de Touro, pois entendemos que seguramente estamos nun momento decisivo. Entón, creemos que, ademais, imos cara ao Brán e creemos que hai un problema relacionado coa mina que é especialmente importante, que é o problema das augas. Entón, daí ven a, digamos, a presentación por esta vía de urxencia, non? Porque, efectivamente, foi xa unha vez presentado que a orden do día do pleno, convocado o pleno. Vamos a ver aquí, parte do BNG, por outros grupos tamén se ten traído un montón de veces a cuestión da minas, non fai falta, digamos, non vamos a abundar nesto, de todas as afeccións, pero neste caso concreto non vamos a centrar nunha cuestión como é a afección e o perxuicio tan grande que suporía sobre as augas. E en concreto, xa non só sobre a contaminación, que tamén é máis que evidente, senón sobre o que é a eliminación dunha serie de captacións de augas que todos coñecemos, non? E neso precisamente se centra a moción, non? Tamén coñecemos todos, porque xa é recurrente, o problema da auga que ten todo, non? Veu aquí, pois, moitas veces, casi moi poucos plenos non se tratou o problema da auga, non? O problema da auga que ten todo, un problema derivado, en parte, dunha mala xestión que se fixera polos gobernos anteriores, pero tamén un problema que deriva dun déficit estrutural do recurso, sobre todo en épocas destinas. Entón, con esa situación, digamos, xa continua no tempo e sostida no tempo, que non vai ir a menos, que vai ir a máis, é comprensible a preocupación que teñen, que debe ter o propio Concello, e sobre todo que teñen os veciños que, de abrirse a mina, pois van a quedar sin auga, non? Os veciños, sobre todo, que son a contorna da mina, non? E entón, nesa preocupación, eu creo que nós non podemos quedar alleos, evidentemente, non? É unha obriga do Concello, como xa sabemos, pois a suministrar este servicio esencial, e é unha obriga do Concello defender os dereitos legítimos dos veciños e das veciñas, e neste caso os dereitos legítimos dos propietarios históricos desas augas, non? Estamos falando de que se van a eliminar todas as mananciais, todas as captacións que están na zona da contorna da mina, que abastecen de auga según propios datos da propia empresa, a máis dun 10% da poboación. Eles falan de 11 captacións, sabemos que son moitas máis, de feito, os propios veciños confirman que son moito máis que 11, pero máis alá, digamos, do número, que é moi importante, o que é unha cuestión moi clara é que de abrirse a mina, a auga desaparece. Co cal teríamos un problema de unha empresa que vai consumir moita auga e a desaparición dunha parte importante dos mananciais e un problema engadido ao problema da auga que levamos sofrendo fai moito tempo. Non, digamos, sobre eso, sobre o que vai a moción, non? Nós creemos que, con todos os datos que temos, que a coñecemento que temos todos, a día de hoxe hai unha disyuntiva evidente, o auga ou mina, está clarísimo, todo nesa zona e non só desa zona. Temos que dicirlo xa alto e claro. Entón,
Temos que tomar decisións. É certo, o Concello está facendo nesa reunión que fixeron na Casa da Cultura, dun inventario de fontes, de mananciais, todo eso está moi ben, pero sería incomprensible que se por un lado se está facendo iso e por outro lado non nos manifestásemos aquí como corporación claramente en contra da apertura desta mina, porque non teria sentido facer un registro, digamos, un inventario de todos esos mananciais e todas esas fontes e logo vamos permitir ou non vamos facer todo o que estea nas nosas mans para evitar precisamente a desaparición. Sería un absoluto contrasentido, creemos nós. Entón, hai que tomar partido, non valen as ambigüedades, é dicir, está coa cos veciños, toda a zona, aquí tamén estamos falando dos dereitos do propio Concello como tal, ou se está, ou non se está con eles, é dicir, ou se defenden os seus dereitos legítimos, ou se defende o que son os intereses económicos crematísticos dunha empresa que os veciños viven aquí, a empresa que non vai a vivir nin vive aquí, non? Entón, sobre esa cuestión é pola que nós traemos esta moción, non? A moción pide tres cuestións. Unha primeira clara, e o Concello de Toro realizará todas as accións ao seu alcance para garantir a permanencia de todas estas captacións de auga, como acabo de referir, as mananciais e fontes que existen a día de hoxe na contorna da mina e que desaparecerían de aprobarse o proxecto de reapertura da explotación mineira. En segundo lugar, o Concello de Toro apoia as alegacións que están recollendo diferentes asociacións na defensa do medio ambiente, na que se solicita o peche definitivo do proxecto de altra da mina de Toro para garantir unha boa calidade de auga do río Ulla. Paso un enlace aquí, de feito, que é a modelación, lo explicaré en todo caso porque ven este punto aquí. E, en terceiro lugar, o Concello de Toro solicitará unha reunión ao presidente de Augas de Galicia para expoñerlle a preocupación sobre este tema desta corporación e coñecer cal é a posición deste organismo respecto a este problema. Nesta reunión, propoñemos que asista, ademais do alcalde, un representante ou unha representante de cada grupo municipal. Aquí aparece, a primeira cuestión é evidente, non? Todo o que nos corresponde a nós, ese apoio que temos que facer ás veciñas e aos veciños que sinta que realmente a corporación está do seu lado e non se vai a permitir a eliminación deste recurso tan esencial. Tamén consideramos que é interesante que nos apoyemos tamén esa recollida de asignaturas que está facendo para pechar definitivamente Alte e a mina de Torio. E por qué? Porque estamos falando dun problema que, digamos, que afecta ao río Ulla, que é, digamos, o río que é o río que pasa por Touro e é posiblemente o río onde nun futuro o Touro teña que ir a solucionar os seus problemas de auga. Se queremos manter unha boa calidade da auga, non podemos nin permitir a mina, nin podemos permitir tampouco o Alte, entón o que se pide é definitivamente o peche desto. E, ademais, son asociacións de todo tipo, algunhas delas incluso o propio Concello ten hasta relacións con elas, non? E, en terceiro lugar, pedimos unha reunión co presidente de Augas de Galicia, porque, ao fin e ao cabo, Augas de Galicia é o organismo de CON que xestiona o dominio público hidráulico e é o que ten as competencias en toda a cuestión da auga. E eu creo que estaría ben saber se Augas de Galicia que vai a facer a respecto de permitir, no suposto de que este proxecto vai adiante, de permitir que desaparezca todo este recurso, non? É unha cuestión que eu creo que non é menor. Entón, estaría moi ben que Augas de Galicia explicara cal é a súa posición, porque ademais sabemos que a decisión de Augas de Galicia, que todo o que teña que ver co que é a xestión da auga, é posiblemente o elemento máis clave que vai a decidir se a declaración de impacto ambiental é positiva ou non é. E iso é un pouco o resume dos argumentos polo cal se trae esta moción aquí. Votamos, por favor. E David, a posición do noso gobierno. Vale, a ver, máis alá do que manifestou a conselleira o pasado martes, teño tomado a voz a ver se me escoita. Este goberno, desde a Consellería de Medio Ambiente, desde o día 1 leva traballando neste asunto. E máis, en outubro ou novembro xa se mantivo unha reunión na que, por iso que podemos votar a favor aquí desta moción, pero, bueno, igual que podemos votar a favor dunha moción que diga que construyamos un salón de plenos dentro do Concello. Podemos votar que sí, pero realmente xa hai un salón de plenos, é dicir, xa está feito. E moitas veces aquí, en política, moitas veces dice, no, que estamos facendo, ou xa se fixo, pero é que aquí hai feitos que demostrables, digamos. De feito, antes de que dixera iso a conselleira, antes desta moción, o luns mantivemos unha reunión cos veciños que
máis que unha reunión, era un grupo de traballo, digamos, veciños afectados, xusto por este tema. De feito, o traballo que mencionei, que se fixo en outubro ou novembro, levaba por nome, encargouse a unha empresa de elaboración dun informe pericial de riscos do abastecemento de auga, é dicir, o que aquí se propón. E ese informe, outro día fixos unha reunión de traballo cos veciños afectados da zona de Loxo e cos veciños tamén da zona de Loxo da comunidade de Augas do Coto. Entón, eu creo, non é que crea, é que é así, o Concello que ten que facer non é manifestar. Estamos nunha época actual de que a veces, como di a xente, hai que manifestar as cousas para que sucedan. Eu non creo moito neso, creo máis en facer. Entonces, eu paso de manifestar, prefiero facer, e por eso naquel momento se encargou un informe pericial. Ese informe pericial, Cobre San Rafael recolle no proxecto que presentou xa fai máis dun ano, recolle, vamos por poñer números, imaginemos, 5 manantiais, non son 5, por poñer un exemplo, pois ese informe pericial que se vai empezar a redactar agora, pois recolle máis do doble, máis do triple. É dicir, o que deixa en evidencia é que o estudio de manantiais e de fontes afectadas por Cobre San Rafael é deficiente, deliberadamente, imagino, é dicir, un pouco co obxectivo de minimizar as súas afeccións que ten na auga. O Concello que ten que facer é encargar ese informe pericial, e aí gustaríame explicar, porque cando collín a Concellería de Medio Ambiente o primeiro que fixen foi informarme, porque a verdade que é fácil perderse entre todo o lío das tramitacións da mina, e por iso vou explicar isto. No momento no que estamos agora, despois de como unha fase de alegacións, non estamos en fase de alegacións, como todos sabemos, rematou, estamos esperando unha resposta do estudo de impacto ambiental, que é o que debe suceder nun corto plazo. En teoría falaban de que había un ano, xa o ano xa vai alá. Entón, imaginamos que próximamente resolverán o estudo de impacto ambiental. A día, o que se conoce como día. Cando emitan a día pode ser favorable ou desfavorable. Desfavorable como xa foi no seu momento fai uns anos. En caso de que sexa favorable, todo isto é o que me comentaron os servizos xurídicos contratados, en caso de que sea favorable, a día non é recurrible. O que é recurrible, paralelamente a esa día, pode ser no mesmo momento ou posteriormente, sería a autorización ambiental integrada por un lado, a autorización de construcción e a autorización administrativa. Contra eso, pode recurrir tanto os veciños mediante un recurso de alzada como o Concello con outro mecanismo que é idéntico, pero ten outro nome, que é un requerimento de nulidade, que sería o que faría o Concello. Por que explico isto? Porque o informe pericial, como xa dixen, non estamos en fase de alegacións, pero o informe pericial ten valor de proba non xuicio e, polo tanto, poderíase utilizar en caso de que houbera, en caso de que haxa unha día desfavorable, aquí se acaba, archivas o proxecto, en caso de que haxa unha día favorable, poderíase recurrir porque, evidentemente, o proxecto de Cobre San Rafael non atende á verdade, é dicir, ten vicios, e, polo tanto, poderíase recurrir. Unha das vías de recurso sería esa, hai máis, estánse traballando máis, estás analizando, habería que esperar, non adelantemos pasos, habería que esperar a día para analizar e a partir de aí, pois, igual se abren outras vías, pero eso xa digo, por ahora ainda non sucedeu. Normalmente o que pasa no caso do Concello, xa é unha día favorable, é que os requerimentos de nulidade que presenta o Concello normalmente non os atenden, vale? Entonces esgotaríase aí a vía administrativa e pasaríamos xa a xudicial mediante a seguinte fase sería un contencioso administrativo no cal aí sí que se podría xa utilizar eses informes periciais para decir esta día non cumple a legalidade e, polo tanto, poderíanse solicitar medidas cautelares. É dicir, poderíase solicitar ao xuez que, a pesar de que a Xunta emitiu unha día favorable, polo tanto, podería empezar a operar a mina, pois que se paralice porque, en caso de que se leva adiante sin resolverse o xuicio, podería causar danos irreparables.
Entón, aí ven a explicación de por que en outubro ou novembro este concelleiro solicitou esta reunión, este informe pericial, e, polo tanto, ese traballo creo que queda de sobra demostrado que está feito e que se está facendo. Igual que se lle comentou outro día aos veciños. De xeito paralelo, tamén vinculado con isto, tamén se encargaron unhas analíticas de augas. E as analíticas de augas que se encargaron son nos ríos do Concello, e recalco isto, porque tamén con esas analíticas de auga tamén se vai facer un informe pericial, e por primeira vez na historia deste Concello, evidentemente as analíticas fanse conforme a lei, polo tanto son incuestionables, da igual o que diga, non é unha cuestión de que alguén vai a coller algo ao río, entón diga, non, é que non colliches aquí ou colliches ali, non. É dicir, están encargadas conforme a lei e, polo tanto, van ser incuestionables. E destaco isto, repito outra vez, porque é a primeira vez na historia, a pesar de toda a situación que temos neste Concello, que o Concello gasta cartos en facer unhas analíticas para ver cales son os estados de agua deste Concello. Do cal pode derivar, evidentemente, en caso de que se detenten vertidos, pois poderá derivar nas medidas que se consideran oportunas. En canto ás alegacións, que é o punto número 2, eu xa digo, eu non teño ningún problema en suscribir esas alegacións. Creo que o que ten que facer o Concello é facer, en plan, poño un exemplo. Este Concello, cando estaba o anterior goberno, no que eu estaba, pero evidentemente eu non era o alcalde, o tema de Altri decidiu pasar. É dicir, este concelleiro dixo ao alcalde que había que elaborar, porque se estás no goberno tes medios, na oposición entendo que non. Entonces, tiña capacidade de elaborar, de encargar informes. É curioso que se rí tamén o concelleiro que ten ao lado, porque o concelleiro que tiña ao lado naquele momento estaba indignadísimo porque o alcalde se negaba a encargar unhas alegacións, que é increíble o nivel de cinismo. Bueno, o dito, que cando estás no goberno hai máis capacidade que de sumarse, é dicir, o que ten que facer o Concello é facer, e, polo tanto, temos que prepararnos máis para que nos responda un estudo de impacto ambiental e tomar medidas que alegacións, porque as alegacións, pois evidentemente, se o queren sacar para diante neste momento, van a sacar, o papel pode con todo, e as alegacións pois xa foron presentadas tamén, é dicir, aquí este Concello e todos os organismos implicados pois presentaron alegacións no seu momento, non? En canto á reunión con Augas, comentará o alcalde porque el xa tivo unha reunión con Augas e comentará o que pasou, e pola miña parte, eu a Augas, no que ten que ver a Concellería de Medio Ambiente, sinceramente prefiero contestarlle con informes, é dicir, se Augas di que a mina non ten afección aos mananciais, eu prefiero presentarlle no xulgado un informe pericial que demostra que non, que ir a pedirlle ao presidente de Augas, oye, por favor, en plan, mira as afectacións, é dicir, eu creo que ninguén a día de hoxe ten a inocencia de pensar que o presidente de Augas de Galicia é descoñecedor, é dicir, se é descoñecedor, é deliberadamente, é voluntariamente descoñecedor. Dudo moito que cos medios que ten o presidente de Augas de Galicia sexa descoñecedor da situación daqui. E non me importa que sexa descoñecedor ou coñecedor, a mí o que me importa é o informe que vai a salir de Augas de Galicia, que é o vinculante e o que pode sacar adiante esa mina, e en caso de que falta a verdade, recurrirase judicialmente e xa se está anticipando o traballo. Por lo tanto, pola miña parte non teño problema en votar a moción, pero, bueno, eu creo que o traballo está en marcha e nada máis. Ben, en canto ao terceiro punto da ronda do día de solicitar a reunión co presidente de Augas de Galicia, eu pasado día 1 de abril tuve unha reunión en Augas de Galicia e a solicitud de reunión en principio non era para tratar estes temas das augas da mina, era para tratar o tema do noso proxecto de bombeo, ampliación da concesión e ese tema. Pero, bueno, unha vez ali, pois, efectivamente, saliu a tema tamén o asunto das augas, concretamente o tema das augas da mina. Eu tradei a posición do noso goberno de que non ten sentido
e non ten sentido tramitar o proxecto da mina, autorizalo, e se non se resolve previamente esos temas. O sea, se o problema o crearían os promotores con ese proxecto minero, lóxicamente os promotores seríamos que terían que dar solucións a esa privación de captacións e, bueno, aparte do tema da contaminación dos vertidos, dos puntos de vertido de aguas que salen da propia mina e do entorno da mina. Digo con isto que hai un conocimiento expreso en Aguas de Galicia, trasladado personalmente por min, das inquietudes dos veciños, da cantidad de afectados que hai, e tendo que teñen conciencia, eu creo que tamén teñen conciencia de que non se pode informar favorablemente no informe sectorial que teñen pendiente se non hai unha proposta de solución para os problemas que van a crear. Non ten sentido se todavía hai uns problemas que todavía non teñen que ver co problema da mina, o sea, co proxecto da mina, pero que xa están creando unhas situacións aí nese tema. Entonces, si hai conocimiento, si teñen constancia a través desta alcaldía da problemática existente, e tamén da opinión do goberno municipal de que non ten sentido autorizar algo se non hai previamente unha proposta de resolución dos problemas que causaría ese proxecto. E iso é basicamente eso, pero bueno, con todo o que decía o Concelleiro de Medio Ambiente, e vamos a votar a favor do tema, vamos a solicitar esa reunión, non hai problema, e bueno, se non la concede, traslademos a posición dos grupos municipales, máis do goberno municipal. Algunha consideración? Sí, tres o catro, moi rápidos. Vamos a ver, houve un momento que o señor Concelleiro de Medio Ambiente deslizouse por un argumento moi parecido precisamente ao que se utilizou no goberno anterior, non, de que bueno, aí medio fixo un regate, está moi ben, porque eu escoitaba o goberno anterior efectivamente falar de que cando se está no goberno é outra cuestión, como se cando non está no goberno actúa dunha maneira e cando está na oposición é outra. Evidentemente, isto son mocións que non son executables inmediatamente, todos sabemos, pero tamén todos sabemos que estas decisións que se toman digamos, da administración de aprobar ou non aprobar un proxecto, unha parte importante é a presión social e digamos, cal é o apoio ou rexeitamento social que hai estes proxectos. Eso todos o sabemos, entón, esa é unha vía que non podemos esgotar. Entón, está moi ben todo o que se está facendo desde a parte do Concello, alegrámonos, parece moi ben, apoiámolo, pero iso non quita que non é o mismo que salga nos medios que o Concello de Touro, a Corporación de Touro, se manifestou en contra, que non salga, non é o mesmo. E non é o mesmo que se toma a iniciativa desde aquí que non se tome. Entón, iso é así, e sabémoslo todos, non hai que ser, iso, decir, tema de alto ou calquera outra cuestión, o rexeitamento ou a aceptación social é un elemento máis que se ten en conta e que se debe ter en conta. Non é o mesmo, non é o mesmo que o Concello teña ou non teña iniciativa. Creo que non é o mesmo. Igual que non é o mesmo que os veciños se sintan digamos, que están apoiados, máis alá das cuestións que se fan, digamos, que se fan continuamente tamén, pero tamén, digamos, que se toman neste pleno. Non ten un valor, se queredes, formal ou político, pero que tamén ten a súa importancia. E logo, simplemente para rematar, non? Alegro-me que se vai a votar a favor, parece moi ben todo o itinerario xurídico que estuvo aquí expoñendo o Concelleiro de Medio Ambiente, pero precisamente nós o que pretendemos con estas cuestións todas é dar, digamos, poñer máis argumentos encima da mesa para non ter que chegar a esta situación de ter que presentar un recurso, precisamente. O que estamos intentando é non ter que chegar a unha día positiva, senón ter que chegar a unha día negativa. Se a cousa non somos capaces, moi ben, evidentemente, seguirá ese itinerario. Pero, bueno, intentaremos, todo polo de pronto, polo que respecta ao BNG, e esperemos que polo que respecta a toda esta corporación, intentar que non ter que chegar a ese punto. E o que se vai a facer aquí vai a axudar, vai a poñer o seu grande área. E nada máis. E alegro-me que se vota a favor. Alguna cuestión? Non? Unha matización respecto de que o proxecto da mina non ten proposta alternativa á supresión desos aproveitamentos de auga. Si a ten. Que pasa? Que o goberno do seu momento encargou un informe e presentou alegacións contra eso. Que, por certo, a proposta alternativa a eliminación deses aproveitamentos de auga que recolle o proxecto foi exactamente unha moción que o Partido Popular trouxo no seu día a este pleno. É dicir, o Partido Popular trouxo a este pleno no seu día unha moción na cal
pretendía que a corporación aprobase a proposta de resolución a ese problema que propoñía Cobra San Rafael. Que evidentemente non foi aprobada polo Pleno e xa previamente o Goberno, o Concello, presentaron o decreto de alegacións onde se recollía que esa proposta alternativa non era viable, non era compatible medioambientalmente. Efectivamente, foi certo así, non vamos a tal, pero a ver, este goberno actual é fruto dun pacto de goberno, un goberno de coalición, e hai un compromiso, e hai unhas propostas que son as que estamos seguindo. En ese momento, como efectivamente supón evidencia un problema serio, o problema está tan serio que estamos planteando aquí, sigue sin resolver, e nese tema, e en ese momento nos consideramos que podía ser, para o caso de que se aprobase o proxecto, de que se autorizase, podía ser unha vía razonable. Sería sempre, por suposto, desde que a Xunta autorizase o proxecto, o sea, unha maneira de solventar un problema, que eu entendo que si se chega a ese extremo, si a Xunta chega a aprobar o proxecto minero, tendrán que os que crean o problema tendrán que solventar, os promotores tendrán que presentar, e iso nese momento era unha proposta que iban a financiar os promotores. Nese momento pareceunos oportuna para o caso de que se autorizase, sin predeterminar si se iba a autorizar ou non se iba a autorizar a mina, pero xa digo, a nosa actitud actual, a nosa acción política está basada neste acordo programático que temos de goberno, e antes que a mina están os intereses dos veciños. Iso temos claro, que creo que estamos demostrando, que estamos poñendo en evidencia, e entón non ten sentido traer aquí algo que si foi así nese momento, nesas circunstancias en concreto. E agora entendemos, e así o trasladamos a Aguas de Galicia, que para o caso de que as autorizacións foran favorables, terían que solventar previamente ese tema. O sea, eu trasladei en Aguas de Galicia que o Concello tampouco ten capacidade, aínda que quixese darlle agua aos veciños, que tendrían todo o dereito do mundo a pedila, unha vez se chega a expropiarlle esos dereitos que teñen sobre o aproveitamento das aguas, se chegase a ese extremo, e os veciños terían todo o dereito a solicitarnos a nós agua en igualdade de condicións que os demais. Por iso digo que previamente tendrán que os promotores propoñerlle Aguas de Galicia, antes de que Aguas de Galicia fagan un informe sectorial favorable, cal sería a solución? Como se solucionaría ese tema? Entendo que sí, e iso é basicamente na situación que estaban, porque a competencia sigue sendo a Xunta, a decisión vai a tomar a Xunta. Nós o que podemos, como dixan, é influir nos antecedentes, manifestar a nosa postura. E hai un problema que é evidente, e iso é indiscutible, o problema do abastecimiento de toda esa xente, esos dereitos que teñen adquiridos, e aparte, o futuro abastecimiento ao que tendrían dereito, como todos os demais, quen vai a costear ese tema, cales son os recursos económicos e incluso os recursos de agua disponibles ahora mismo nas infraestructuras municipales. Por lo tanto, esa foi a miña información, a miña proposta trasladada a Aguas de Galicia, de que non ten sentido plantearse informar eso se non hai alternativas, solucións ao tema que está planteado. E ese é o tema. Bien, votos a favor da... Para pechar, sí. simplemente anunciar. Outra vía de traballo que tamén se vai levar a cabo, que non se fixo hasta agora, tamén estáse analizando, valorando algo que tamén solicitaron os veciños, que é darlle apoio xurídico polos seus dereitos. É dicir, a día de hoxe aterrizan por ali todo tipo de xente intentando presionar para que vendan as súas propiedades, e a día de hoxe hai moito descoñecemento. É máis, eu teño coñecemento, porque así me trasladaron outro día, que hai xente que está poñendo cartos do seu bolsillo para ver que dereitos teñen, porque non queren verse cunha malla con outra detrás e ainda por encima que abusen deles. Entón, o Concello xa desde ese mismo día está traballando en aportarlle apoio xurídico e nada. Esas e outras cuestións que xa adianto tamén, comunicarase en breve unha comisión informativa do medio ambiente e aí falaremos e trasladarás. Nada máis. Votos a favor da moción? Bien. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, rogos e preguntas. Sí, isto é relativo aos traballos que se están facendo na cuberta do que foi o edificio de protección civil, que, son os traballos en altura que se están executando por personal contratado no programa do PEL da
polo Concello a través do programa PEL da Diputación, en concreto, pois, peóns de obras públicas e peóns de xardinería incluso, e oficial de albañilería. A pregunta é se se lle deu a este personal a formación específica que exixe a lei para os traballos en altura. Bien, non se fixo exactamente un curso de... Hai un de prevención de riesgos en general, pero non especificamente ese curso. Os traballos en altura aí son moi puntuales. Estánse facendo por unha cuestión de urxencia. Temos previsto empezar o obradoiro de emprego o día 1 de xuño e queríamos chegar cas instalacións do edificio de Protección Civil a ese tempo. Dei ben un pouco as prisas, a urxencia e ese é o tema. E de todas maneiras estudiaremos ese tema para que non haxa riesgo de ningún tipo, que se tomen as medidas e para levar a cabo que nada máis longe da nosa intención que poñer en riesgo a ningún dos traballadores. Por parte dos traballadores tampouco non se nos trasladou ningún tipo de... Pero bueno, totalmente de acordo en que habrá que estudiar ese tema e facilitarlle todos os medios e conocimientos en materia de seguridade para realizar esos traballos. Bueno, pola apariencia do material que se está copiando ali, aparenta que é unha obra estrutural, é unha sustitución ou engadido de elementos estruturais da cuberta nun edificio público. Eso ten proxecto de obra e ten algunha supervisión técnica de dirección de obra? Non ten. Estamos facendo con... A ver, estrutural. É cambiar os soportes do tellado, dos paneles que van a... É unha pequena estrutura de ferro, nunha pequena parte do edificio, simplemente que se vai a cambiar a inclinación do tellado nesa parte e o que se pon son unhas viguetas de ferro, uns perfiles de ferro para sustentar ese tema. Tampouco é que se vai a afectar a estrutura do edificio nada. E simplemente eso, é cambiar un pelín nunha parte do edificio a inclinación da coberta. Bueno, a ver, ante a falla de formación específica para os traballos en altura nesa obra, ante a falla de elementos ou equipos de seguridade colectiva, ante a falla de elementos de protección individual da que carecen os traballadores. Quen se vai facer responsable desa situación? O alcalde, o Servicio de Prevención Allea, o delegado de Prevención ou entende que conta e risco dos traballadores individualmente? As responsabilidades son de cada un ten as responsabilidades que ten, o alcalde as súas e o tema de prevención as súas, cada un temos as responsabilidades que temos. E entonces, entendemos, puñémonos a realizar esa obra, como xa digo, con ese carácter de urxencia, porque entendemos que non hai ningún peligro para os traballadores, nada máis longe do noso tema que crear problemas, e ese é o problema. Non hai máis. E as consecuencias, se as houbera, asumiríamos cada un dentro das competencias que temos e das responsabilidades que nos corresponden. E xa digo, estáse facendo por unha cuestión de urxencia, de rapidez e vamos, en principio, buscando un ben maior que podamos impartir o obradoiro de emprego. Por parte dos traballadores non se nos puxo ningún tipo de tal, dixeron que eran perfectamente capaces, estaban perfectamente capacitados para facelo, e son albañiles, peón da obra pública, é exactamente o seu oficio, o que están facendo, e non lle vexo maior problema. Que hai que reforzar as medidas de seguridade, porque reforzaremos, ningún problema en levarlo a cabo. Bueno, respecto do contrato de abastecemento de auga municipal, o contrato finaliza dentro duns meses. Están avanzados os traballos para resolver esa finalización do contrato, é dicir, informes, estudios técnicos e de costes para unha nova contratación ou para a municipalización do servicio. Efectivamente, vamos a encargar uns traballos previos sobre ese tema, un contrato menor que xa lle pasei a Secretaría o tema e vais a facer esos estudios previos. Vais a contratar próximamente, en tanto teñamos un expediente administrativo, para chegar ao momento en que finalice o contrato, pois chegar a situación de poder elaborar pliegos, de poder elaborar todo de novo. Coincidiremos en que chegamos tarde, non? Bueno, trataremos de chegar. Tarde.
e sempre hai a opción de prorrogar, como é corriente, además é moi frecuente nos concellos, nas administracións locales, non pasaría nada, se non chegamos ao 31 de diciembre, pois faríamoslo sin problema. É o habitual. Permítame un matiz, e seguramente que o de prorrogar nas condicións actuais e co investimento de diñeiro público que se vai facer, pois a concesionaria seguramente aplaudindo cas orellas. Do tanto tempo que sea necesario estritamente para elaborar os pliegos, sacar a licitación e si máis está. A ver, estaremos de acordo en que non é unha licitación corriente, non é unha licitación compleja, moi compleja, e requiere de estudio, requiere de traballos previos, e requiere, seguramente teremos que encargar tamén a redacción dos pliegos a equipos especializados, e iso vai a levar un tempo. Pero bueno, que sepa que estamos neso. E digo estes días por ese contrato menor para realizar esos traballos previos. Má preguntas? Gracias. Non. Sí, precisamente relacionado coa auga, me gustaría saber cal é a razón pola cal, bueno, creo que agora saleu publicado o día 30 de abril a licitación do contrato da piscina, da mellora da piscina, non? Pero creo que está pendente por licitar o outro contrato, que é a mellora da captación e do bombeo, non? E cal é a razón do retraso? Estamos a un mes e medio do verán? Iso o que nos preocupa e ocupa a todos. A ver, na licitación esa, os máis interesados na urgencia éramos lóxicamente os que propoñamos o tema. Pero, bueno, eso requiere unha serie de tramitacións, unha serie de trámites paralelos, de autorizacións sectoriales, e iso é o único que nos ten retrasado. Ahora mismo, estamos solo pendiente dunha autorización de medio rural. Tan pronto como teñamos, que eu calculo que estes daqui a vamos a ter, temos a autorización de aguas, temos a da AXI, de carreteras, temos todo a puntiño, pero faltanos a de medio rural para poder licitar eso, que eran as 3 autorizacións sectoriales que non sei se irían moi mal. Outra cosa que motivou moito retraso foi a supervisión técnica do proxecto por parte da Diputación Provincial, que obligou incluso a facer algún tipo de modificacións, e probablemente moi prontiño, nun pleno extraordinario, teremos a pleno aprobación de proxecto, pliegos, etcétera, para tratar de... A ver, se damos chegado a temporada de sequía no tema. Máis preguntas? Sí, a ver, outra relacionada con... Despois de que se presentara co inventario de bens do Concello, quedaba pendente o inventario dos camiños e pistas, non? E carreteras, estradas municipais, que creo que ademais era unha obriga da propia empresa, non? Cando se licitara estudio técnico gallego, creo que era unha das mellores que propoñía, ou entraba dentro dos plegos, ou algo así era, non? Entón a pregunta é se iso se vai a facer, se se está facendo, se hai previsión de facer ese inventario de camiños. É unha obriga da concesionaria, da sindicataria do servicio, que, a ver, agora tamén, por circunstancias, volva a ser a xudicataria do servicio de redacción de proxectos, porque a empresa que en principio que había sacado maior puntuación, pois, bueno, foi capaz de acreditar a solvencia, renunciou a acreditar a solvencia técnica e económica, e todo o segundo clasificado, que foi esta empresa, que había tido xa adjudicado o servicio de redacción de proxectos, pois volve a... Todavía non firmamos o contrato, está en un período de presentación do documento, xa presentou, adjudicaremos próximamente o contrato, e, a ver, sábese que é un tema que nós habíamos preguntado por él, sabemos que o goberno anterior había pasado olímpicamente dese tema, e eu espero que, desde logo, segurísimo, vamos, que durante o tempo de execución deste contrato que íbamos a explicar, que se vai a entregar ese inventario de camiños, porque creo que é o mínimo dos mínimos, xa despois de todo que se pode facer. Bien, máis preguntas. A ver, teño unha pregunta, bueno, non é exactamente unha pregunta, máis ben unha pregunta medio rogo. Hai xente que se queixa de que o punto limpo móvil ten unha entrada para depositar a basura moi pequena, non? Unha cousa como unha pota, non colle. Por lo menos foi o que me dixeron a min. Eu non sei se recibistes máis queixas deso ou non, pois ao mellor non de que calquera cuestión, non falemos dun voluminoso, que evidentemente xa teñe que ir directamente ao punto limpo, pero que é difícil, se queres tirar unha silla de plástico, tens que rompela en cachiños, é dicir, iso foi o que se me trasladou a mí. Eu non sei se recibistes máis queixas, ou non, ou se... O que sí, tivemos experiencias de que tratou de forzar a boca de entrada e tratar de meter cousas que non dá. Eu entendo que o tipo de residuos específicos do punto limpo móvil son os que son.
para mí non ten sentido meter un aparato de máis volumen que ten a boca de entrada. Está destinado ao que está. E entón, eu non lle vexo... nós temos previsto, e además vais a poñer prontamente en marcha, unha recollida de voluminosos por as casas, previa petición, a demanda dos interesados, e iso será un momento en que a xente podrá esas cousas que non teñan opción a meterse no punto limpo móvil, pois de recolleras nese tempo. Bien, máis preguntas? Non pola miña parte. Algún máis, alguna pregunta? Bien, pues nada, declaramos finalizada a sesión. Levantamos a sesión.